Tipos de traxe. Son 3 os tipos de traxe a diferenciar. Traxe de cotío. Trátase do traxe de faena utilizado diariamente para os labores. Os tecidos empregados eran o liño, a batista, a lá, o picote ou candil, o algodón, o pano burel e a frisa. O traxe de feira está a medio camiño entre o de cotío e o de gala, posto que aínda se utilizaba en ocasións menos comúns. Tampouco representaba unha situación extraordinaria. Empregábase en días como os domingos ou nas datas de romarías ou feiras. O traxe de gala é o máis rico en detalles e complementos, a que era utilizado para as ocasións importantes. Nel predominaba o negro. Recoñécese por ser o paradigma modificado polo folclore. É o tipo de vestimenta da que máis exemplares se conservan, xa que polo seu valor ían pasando de xeración a xeración.